Seguimos noutro vídeo o importante que é a comunicación non verbal para as nosas relacións sociais. E aquí imos ver o importante que esa comunicación non verbal reforce o que estamos a decir. Por exemplo, se a mí alguén me pregunta por unha dirección na rúa, bueno, pois se eu lle teño que decir que ten que seguir todo dereito, con este xesto, evidentemente, estou reforzando o que digo. Ben, outro exemplo, se a mí me encanta o xersei da miña compañeira, pois lle preguntarei, oes, encántame o teu xersei, onde o compraches? E, bueno, pois o meu semblante vai ser ese, decir, de abrir os ollos, de que as cellas se me levantan sin darme conta. Por que? Porque é sinal de admiración, de que me está gustando o que vexo. Outra cousa moi distinta sería facer eso con cara de noxo. Por exemplo, onde comprases ese xersei tan bonito que me gusta moito? Bueno, pois quizáis hai algo aí contradictorio e non é tan creíble a mensaxe verbal. Por que? Pois porque non está acompañada por unha comunicación non verbal, por unos xestos acordes ao que estamos a decir. Por iso é importante tamén pararnos a ver como é a nosa comunicación non verbal. Mirarse ao espello, ver realmente de que maneira nos comportamos en situacións determinadas. Ás veces tamén é moi útil preguntarlle a xente que temos preto, xente de confianza, para tamén que nos dé a súa opinión de pois, como impresionamos cando chegamos a un sitio, cando estamos nun grupo, cando estamos a falar, etcétera. Bueno, pois eso tamén pode ser moi interesante. E logo do vídeo deixo-vos algunha que outra práctica que podedes facer pois para seguir indagando en estes aspectos da comunicación non verbal. Así que non os subestimedes, e ánimo e a practicar.